Compostela había, bueno, unha sitio que chamaban a Pedra do Lagar, que había un camiño empedrado, todo o que viña dende Braga ata a capela de San Salvador de Manín, que, bueno, non está en Compostela, está en Manín, é na mesma parroquia. E ali, na Pedra do Lagar, había unha pedra moi grande, e así como se fose a estilo dunha pía, é un crudeiro. E a xente viña dende Braga, viña enterrar os seus mortos ali á parroquia de San Salvador de Manín. E cada 5 km polo camiño había unha pousa, que era así, pois como a Pedra do Lagar de Compostela. E deixaba ali os mortos, descansaba, e arrodillábase ali e rezaba polos mortos. Despois volvían coller o cadaleito e continuaban ya así cada 5 km, hasta chegar á parroquia de San Salvador, onde pousaban xa definitivamente o cadaleito, faían un buraco na terra, enterrábano e deixábano marcado cunha cruz de madeira co seu nombre.